260 km de muro que durante casi 30 anos dividiron un pobo en dous. 20 anos despois, Berlín é unha mestura perfecta de modernidade, moda, arte, deseño e arquitectura. Ten case 400 museos, 300 galerías, 7.000 restaurantes e os locais nocturnos máis vanguardistas. Hoxe é unha das cidades que mellor reflexa a multiculturalidade, con 200 nacionalidades diferentes. Tan fascinante atopámonos con Diego de Esterio. Contanos, como chegastes hasta aquí? Pois estou aquí polo meu traballo, son coreógrafo e bailarín. Este ha de pasaras aquí en Nadal ou en Esteiro? Por traballo teño que pasalo aquí. Contanos, como son en Alemania estas festas? Pois verás, son moi familiares e son moi famosas os calendarios de Advento, que son así como unhas caixiñas con unhas ventaniñas que dentro teñen chocolatinos. Creo que aquí son moi importantes os mercadiños de Nadal, non é así? Sí, sobre todo en cidades como Nuremberg, Múnich, Hamburgo. Véndense comidas, viños, xoguetes, chocolatinas. Decoras aquí a árbore de Nadal? Sí. Foi o primeiro país onde se empezou esta nova tradición. Decórase con chocolatinas, fotos familiares, son moi elegantes. E imagino que os máis pequenos da casa recibirán regalos. Sí, repárteos San Nicolás, o 6 de decembro. Conta a lenda que non iba de mervello e tampouco iba en trineo. Pero era un home de moitos cartos e repartía regalos porque era un home de bo corazón. Desexoche que disfrutes destas festas e ahora despedímonos con estas imaxes desta fermosa cidade. I'm wishing on a star and trying to believe that even though it's far, he'll find me Christmas Eve. I guess that Santa's busy, 'cause he's never come around. I think of him when Christmas comes to town. The best time of the year, when everyone comes home with all this Christmas cheer, it's hard to be alone. Putting up the Christmas tree with friends who come around, it's so much fun when Christmas comes to town. Presents for the children, wrapped in red and green, all the things I